está connosco o seguinte candidato á alcaldía de Noia, Ricardo Suárez, do Bloque Nacionalista Galego. Boas noites, Ricardo. Moi boas noites, Juan, moi boas noites a toda a audiencia. Prazer estar aquí. Imos a comezar co primeiro bloque, que é o de emprego. Xa coñece vostede o formato, ten 3 minutos para explicar o programa que ten pensado o Bloque Nacionalista para Noia, para os vindeiros 4 anos. No eido do emprego, pensamos que, como en outros moitos eidos, o principal é a aprobación definitiva do PESON, porque isto permitiría a colocación de novo chan industrial, non? Este chan industrial sería moi bo para que se poderan situar empresas nese lugar, deste modo, tanto poder poñer en valor os nosos recursos naturais, sobre todo o bivalvo, e tamén outro tipo de recursos naturais, manufacturándoos e dotándoos de valor engadido. Pero non só no eido dos recursos naturais, senón que isto permitiría que outra clase de manufacturas e outra clase de industrias se colocasen en este lugar. Por outro lado, para favorecer esta colocación de novas empresas, nós queremos a construción ou a posta en funcionamento dun viveiro de empresas e tamén dun espazo de traballo colaborativo, xa que sabemos que moitos dos emprendedores non teñen un lugar ou unha oficina ou non teñen os cartos necesarios para un lugar onde desenrolar o seu traballo. E por outra parte, nos apostamos por liñas de financiamiento sen xuros, de modo que cando unha empresa queira facer o seu desenvolvemento individual, yo pongamos dende o Concello, e podan ir devolvendo pouco a pouco sen facer un desenvolvemento maior. Ademais, nós tamén pediremos axudas a Europa para a formación de brigadas medioambientais e formación de brigadas de axuda ás parroquias. Deste xeito, a través de financiamento de outras administracións, poderemos poñer en lugar varios empregos que, a súa vez, crearán as condicións para que se xere outro emprego na mellora destos sitios. Outro tipo de emprego que tamén nos gustaría serían nos canles de comunicación, favorecer o voluntariado, ainda que non sexa emprego, as prácticas remuneradas en eidos, como que decía, das canles de comunicación, e, bueno, a rexeneración dos recursos naturais, as políticas forestais, tamén terán un papel predominante nisto. No eido dos deportes, tamén pensamos que hai que mellorar os servizos, e no turismo tamén hai que mellorar os servizos a xente que este traballando nestes eidos, e, polo tanto, tamén sería unha nova xeración de postos de traballo. Acordo, en cada infraestructuras, que medidas pretendedes levar a cabo se estades no goberno para os vindeiros 4 anos? Bueno, pois como dicía, a aprobación definitiva do PESON é moi importante tamén neste campo das infraestructuras, xa que unha vez este aprobado, nos poderemos ter as parcelas necesarias para a instalación dun centro de día para os nosos maiores e dunha escola municipal para as nosas crianzas. Outras infraestructuras de gran importancia pois son rematar todas aquelas inversións que fan falta para poñer en valor as instalacións deportivas, non? Como pode ser, por exemplo, as pistas de atletismo, que por non gastar unha serie de cartos non hai a posibilidade de empregalas para pois, que os atletas podan facer mínimas ou que se podan facer as competicións que se poderían levar a cabo, poderíamos ser un centro neste eido. Tamén mellorar, sobre todo, os camiños municipais, non? As parroquias teñen unhas infraestructuras moi, moi deficientes, en algúns casos pois non teñen derruídas con moitos baches, en outros casos non teñen pois nun parque infantil, ningún local social. Nós tamén queremos poñer a nosa forza nas parroquias e nos lugares. E dende outro punto de vista, tamén queremos que poñer en funcionamento a traballar conxuntamente a Concellería de Medio Rural e Medio Ambiente e a Concellería de Obra Civil para que non se desboten unha a outra. En canto haxe un proxecto para mellorar cada unha das parroquias, que a Obra Civil axude neste eido para poder desenvolver todo o necesario para a mellora da calidade de vida dos nosos vecinos.
Non sei se valorades algunha actuación en termos de saneamento para a vila en algunha parroquia ou mesmo no centro da mesma localidade. Bueno, outra das infraestructuras, perdona que te diga, é a captación de augas para poder levar traída a todas as casas, pero no eido do saneamento nos levamos medidas concretas, como pode ser unha construción dunha lagoa artificial, dun humidal artificial, que ao mesmo tempo que dá lugar ao hábitat natural, tamén mellora a calidade das augas. Isto xa está aprobado en pleno, pero non se levou a cabo. Tamén queremos facer microdepuradoras no rural, aparte de acabar coa conectividade da gran depuradora da vila, tamén descentralizar esta cousa tan importante para a nosa ría e para o principal motor económico da nosa vila. No campo do emprego tamén damos importancia ao turismo, pero queremos poñer de manifesto que o turismo por sí só non podemos depender dele. O turismo ten que ir da man coas infraestructuras e con todos os campos do resto do emprego para ser unha cousa máis que nos axude a dinamizar a vila. Non podemos depender dele, isto é moi importante. Queremos coñecer agora as actuacións que tamén pretendedes no eido dos servizos sociais, nas políticas sociais que pretendedes levar a cabo, que medidas considerades esenciais para a Noia nestes 4 anos. Bueno, como decía, a pensón é moi importante para as infraestructuras e tamén para os servizos sociais que van a dotar estas infraestructuras, non? Coa escola municipal que decía e co centro de día. Nos, cada máis, queremos poñer en funcionamento como é debido, a través dos medios humanos e económicos precisos, o centro de información á muller e o centro de axuda á drogodependencia. Tamén queremos municipalizar no medio do posible os diferentes servizos sociais. Pero, cando isto non sexa posible e haxa que externalizar, contratar a unha empresa, nós temos unha cousa moi clara. As contratacións a empresas teñen que ser por medio dunha contratación por medio de que espeñan os seus proxectos, escoller o mellor, pero ten que haber unhas cláusulas sociais de xeito que lle den unhas condicións laborales aos traballadores cumplindo alo menos os mínimos do emprego nesa faceta. E coidar de que este non se converta en papel mollado e se cumpla coas condicións que lle poñemos. Tamén queremos establecer uns servicios de medios de comunicación públicos municipais de xeito que, ainda que hai medios como a vos, que sodes máis ben comarcais e que lle dades cabida a todos, si sabemos que hai diarios que non traballan dunha forma moi profesional ou que teñen unha forma moi tendenciosa de traballar, tanto no eido dos xornais como no eido das canles de Facebook, que, bueno, que teñen todo o seu dereito do mundo a tener a súa liña editorial, pero se nós facemos uns medios de comunicación nos que a súa liña editorial estea composta polos diferentes grupos municipais e por xente que sexa traballadora e profesional, poderemos dar unha información de calidade e non tendenciosa. E iso penso que tamén é un servizo moi importante para a cidadanía, a información. Imos agora co último dos bloques, co de cultura e deporte. Que medidas queredes implantar, tanto no eido da cultura como no deporte, para a vila de Noia nos vindeiros 4 anos? Bueno, no eido da cultura, o máis importante para nós é darlle, non sei se decir prioridade, porque tamén vemos importante que atraer artistas de renombre internacional e que están crecendo a nivel internacional e nacional, pero darlle a oportunidade que se lle daba no pasado aos artistas da vila. Temos grandes nomes, xente de Noia que todos coñecemos, os que somos, sabemos que temos uns grandes artistas, pois tanto no rock progresivo, como no rap, como na electrónica, pois queremos que esta xente volva a estar nos Rúas Vivas, e non só nos Rúas Vivas, que esta xente teña oportunidade ao longo do ano para que a xente tamén se atraia turismo deste xeito. Ademais, queremos mellorar a programación do Coliseo Noela, e tamén é moi importante a publicitación destas actividades, porque en moitos casos fanse actividades moi boas, concertos, obras de teatro, diferentes cousas no eido da arte, pero que non se publicitan, ao final a xente non se entera, e non ven xente de fora tampouco. E no eido do deporte,
Pensamos que é moi importante deixar claros os parámetros nos que se dan as axudas aos diferentes clubes, ser xustos cos clubes, dotando pois, os deportes de loita das infraestructuras que necesitan, dotando os clubes de remo das infraestructuras e das axudas que precisan, e tamén promocionar todas as oportunidades que temos na vila para facer toda clase de deportes, a través de facer unha semana do deporte no que a xente acuda, os diferentes clubes de Galicia e do exterior de Galicia acudan e sexan un exemplo para toda Galiza, porque temos a costa, a montaña, todas as instalacións e infraestructuras posibles para ser un exemplo. Tras esta intervención nos 4 bloques, ten agora vostede un minuto para dirixirse á veciñanza de Noia para que aposten polo Bloque Nacionalista o vindeiro domingo. O BNG non entende de cores no eido municipal. O BNG mira para a terra, o BNG mira para as persoas. E, polo tanto, nós queremos a vosa axuda para mellorar esta vila. Veñades de onde veñades, vedes que hai un proxecto, que hai un equipo e que temos ideas, non entramos na confrontación, non entramos na política do itú más, como se di en castela, non? Polo tanto, nós seremos construtivos, pactaremos nos plenos con quen teñamos que pactar e con quen ofreza as ideas que sean para mellorar a vila, e ofreceremos todas estas ideas que vimos ofrecéndovos durante toda a campaña para facer de Noia un concello BNG, un concello do futuro, como xa hai moitos exemplos ao longo da nosa xeografía. Gracias e boas noites. Moitas gracias, Ricardo, por acudir a Canal Orbanza a este programa especial Eleccións 26N. Un verdadeiro prazer, espero que nos vexamos pronto. Ata aquí a intervención de Ricardo Suárez, candidato do Bloque Nacionalista Galego á Alcaldía de Noia. Unha pequena pausa e regresamos co seguinte candidato.